días a todos e a todas, grazas pola vosa presenza. Vou ser breve, non? Simplemente contextualizando esta rolda de prensa na que ten causa de unha situación absolutamente intolerable no noso país, no que efectivamente as teses que estamos a defender dende Esquerda Unida de fin de réxime e de un réxime absolutamente afecto de podremia, realmente se está consumando, non? Tanto é así que o pasado sábado o Consello Nacional de Esquerda Unida aprobou por unanimidade unha resolución política na que apelábamos á necesidade da rexeneración democrática no noso país. Isto supón non solamente chegar a unha especie de toma de conciencia respecto do que está acontecendo, senón que de maneira ética, se cabe tamén estética, dende logo debería supor a inmediata resposta por parte da Presidencia da Xunta de Galicia na procura de rexenerar a dignidade, a ética e a política no noso país. Esquerda Unida pide que diante desta situación, sin perxuízo de que xa somos conscientes de que estamos nun Estado social e democrático de dereito e, por tanto, impera a presunción de inocencia e sin perxuízo das responsabilidades penais que haxa ou non haxa, que non nos competen a nós, o que nos compete son as responsabilidades políticas, as responsabilidades públicas, a grandeza do servicio público. E esta grandeza do servicio público, da ética, está sendo posta en cuestión. Como está sendo posta en cuestión, Esquerda Unida exixe a dimisión inmediata, por tanto, un paso adiante exemplar do presidente da Xunta de Galicia para remover a todos os cargos públicos que están xa implicados nesas tramas con diversas tipificacións penais corruptas. A Esquerda Unida non lle agrada esta situación. A podremia aféctalle a todo o mundo e, como ben sabemos respecto dos informes que temos xa en riba da mesa, hai conciencia por parte da ciudadanía e preocupación de que estamos diante dun auténtico problema da vida pública. Por tanto, non queda máis remedio que rexenerala estéticamente, removendo a esas persoas que están sendo postas en cuestión. E vou a poñer exemplos. O alcalde de Lugo, amparando a súa presunción de inocencia, non ten legitimidade diante dos seus veciños e veciñas cando está sendo posto en cuestión, cando todos os días estamos vendo nos medios de comunicación actuacións que son reprobables dende o prisma do servizo público. O mesmo lle pasa ao alcalde da capital de Galicia e o mesmo lle acontece ás persoas, particularmente teniente alcalde da cidade da Coruña, que están implicadas nestas causas que se están investigando. Por tanto, Esquerda Unida presenta hoxe un manifesto, un chamamento cara á rexeneración democrática e dende hoxe mesmo iniciamos unha campaña por todo o país. Vamos a ir explicitando os pasos que imos a dar na procura, na toma de conciencia, na reflexión colectiva de que isto témonos que cambiar dende abaixo, que é imprescindible por saúde democrática, dende logo, poñer punto final a esta podremia que está invadindo todas e cada unha das nosas institucións. O feito de que teñamos unha procesada no Parlamento galego, o feito de que teñamos unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que está dicindo que hai relacións de nepotismo afectadas a unha conselleira que é directamente nomeada polo presidente da Xunta, é unha indignidade insoportable para este país. Por tanto, frente a ese saqueo do público que se está evidenciando que están a facer, mentras a xente do común nos recortan, nos baixan os salarios, nos agreden, outros están nunha trama organizada facendo un grande negocio. Pois presentamos entón aquí hoxe o chamamento para a rexeneración democrática. Este chamamento que contempla é un análise precisamente da corrupción en toda a súa dimensión, porque entendemos ademais que se están facendo análisis incorrectos neste momento sobre o tema da corrupción
sobre todo cando se está centrando única e exclusivamente no ámbito político, de forma de xeito interesado. Galicia, sabemos todos que desafortunadamente ven demasiados anos sufrindo as consecuencias dun caciquismo tradicional e dunhas consecuencias dunha estructura clientelar e unha estructura de tráfico de influencias que ven sendo xa algo prácticamente cultural. Pero a este caciquismo tradicional hai que sumar nos últimos anos os efectos perniciosos dun modelo económico capitalista, fundamentalmente de políticas neoliberais, que conduciron a unha corrupción que está moi ben definida e que ten moitísimo que ver con ese modelo neoliberal que se levan implementando nos últimos anos. Polo tanto, nós establecemos unha relación intrínseca entre o que é a corrupción e o que é o modelo económico que se foi implementando nos diferentes gobernos, tanto no ámbito autonómico como nos ámbitos provincial e local. Estamos asistindo a un montón, a unha morea de causas e de operacións judiciais sobre corrupción que non só se refiren á corrupción política, pero que fundamentalmente están afectando á política e, ademais, ao descrédito desta e da alarma social. Pero nós o que queremos chamar a atención é sobre a existencia dunha corrupción estrutural, unha corrupción que afecta a todos os ámbitos da vida social, política e económica. Estamos falando de que en todas as tramas corruptas están aparecendo non só corruptos políticos, senón tamén corruptores. E esa é unha parte que non queremos deixar que se perda de vista. Cando hai corruptos, hai corruptores. Sempre hai quen pon os cartos para que alguén os reciba. Estamos vendo moitas tramas, non só relacionadas coa corrupción política, estuvemos asistindo a situacións como a de empresas como Pescanova ou as propias caixas que, aínda que poden ter relación co ámbito político, tamén amosan unha corrupción clara no ámbito da empresa e no ámbito da economía. Polo tanto, estamos ante esa corrupción estrutural que fundamentalmente no ámbito político está afectando a raíz da operación Pokémon fundamentalmente pois o ámbito local e se está vendo que ten tres fontes fundamentais. Unha é a especulación inmobiliaria dos últimos anos, a especulación urbanística e, polo tanto, a bacanal do ladrillo. A outra é o que foron a privatización dos servicios básicos fundamentalmente no ámbito local, pero tamén autonómico e provincial, por suposto. A bacanal do ladrillo que levou foi a que as maiores empresas de Galicia se dedicaran fundamentalmente ao ladrillo, crearon unha bolsa de vivendas que foron perdendo a súa calidade, foron encarecendo o seu precio. As caixas que tamén tiñan o seu ámbito inmobiliario e que tamén estaban metidos no ladrillo, acabaron pagando a débeda adquirida por esa política especulativa inmobiliaria. As consecuencias económicas que trouxe a política especulativa do ladrillo son claras, pero fundamentalmente a raíz desa política especulativa foi onde se xenerou unha rede corrupta a través, basicamente, dos institucións e da relación entre as grandes constructoras coas grandes élites políticas do noso país. A segunda parte clara foi a privatización dos servicios, a privatización de servicios públicos. E se algo está asistindo a máis recente da Operación Pokémon é a lección que sacamos do que son as mostras de corrupción política e de corrupción que se está vendo nesta operación nos diferentes ámbitos e diferentes concellos de Galicia, é que xustamente a concesión de servicios públicos esenciais dos concellos, a privatización desos servicios son os que levan os intereses das grandes empresas a ofrecer cartos, a facer todo o que seña posible por levar o xugoso negocio dos servicios públicos en Galicia. E, polo tanto, hai unha relación clara e directa entre a privatización dos servicios públicos e a corrupción. Eso, a pesar de que informes como o recente do Tribunal de Contas establezcan que é moito máis barato un servicio público que un servicio privatizado e fundamentalmente nos maiores concellos. Eso, a pesar
de que o Goberno Central acabe de aprobar unha lei de administración local que o que fai é reforzar o papel de privatización dos servizos públicos o que fai é justamente reforzar o papel das diputacións para a privatización de servizos públicos justamente cando ademais é a adquisición de servizos públicos dos diferentes concellos, dos menores concellos, cando a diputación son as institucións máis vinculadas ás redes clientelares e o propio caciquismo tradicional. Hai unha terceira fonte que son justamente a concesión arbitraria das subvencións públicas e deso temos centos e centos de exemplos non só nos casos de corrupción política e das operacións judiciais, senón tamén nas quebras de diferentes empresas que hai a nivel de Galicia. Cartos públicos que se foron a financiar directa ou indirectamente as caixas para despois facer un saqueo como que se fixo dos cartos públicos. Moitos dos fondos europeos que viñeron a este país se malversaron en axudas ou en subvencións que nunca chegaron a cobrarse e, por exemplo, temos un exemplo na Operación Campeón. Estamos falando de un chamamento e de insistir no chamamento á rebelión democrática da cidadanía para a rexeneración democrática da vida política, social e económica de Galicia. Estamos chamando a toda a cidadanía a loitar decididamente no seu propio ámbito para loitar contra as redes corruptas. A corrupción, volvemos a insistir, non só está na política, está na vida social e está na vida económica. Estamos falando de reclamar máis medios para o sistema judicial para poder investigar as causas de corrupción. Estamos falando de reforzar o sistema punitivo. Estamos falando dunha rexeneración democrática que demanda a realización de auditorías e a remunicipalización dos servizos públicos concesionados justamente pola corrupción. Estamos falando dunha rexeneración democrática que poña en marcha a prevención e a loita contra o fraude fiscal. Unha rexeneración democrática que exixe loitar contra a existencia dunha rede internacional de paraísos fiscais. Estamos falando dunha rexeneración democrática que fala por evitar a tentación do bipartidismo tamén, de chegar a un amaño e unha especie de lei de punto final para que os casos de corrupción se lles plantee tamén unha especie de amnistía, como foi a amnistía fiscal aprobada polo Goberno Central en determinado momento. Chamamos tamén a cidadanía galega a que nesa rebelión democrática e cidadá estén alerta para calquer tipo de acordo do bipartidismo para intentar frenar justamente poñer punto final aos casos de corrupción que tanto afectan aos dous partidos que sosteñen o réxime. Estamos convencidos de que é necesario de que o pobo faga pagar a crise aos seus autores, aos especuladores, aos estafadores financeiros consentidos e ás elites políticas que rexeron os destinos das institucións nos últimos anos. E por todo iso pedimos a dimisión de todos os imputados e imputadas nas tramas corruptas, chamamos a todos os demócratas a derrotar aos corruptos e as súas políticas, chamamos a toda a cidadanía a incorporarse á rebelión democrática, a mobilizarse, a participar activamente na rexeneración democrática coa súa acción e coas súas propostas. Chamamos a esa rebelión porque creemos e estamos convencidos e convencidas desde Esquerda Unida de que a democracia real e participativa é posible e que, por suposto, é posible unha saída social á crise. E no tocante a nosa cidade, aparte de que xa, a indecencia da presunta corrupción que todos os días casi temos que aturar, hasta con investigacións judiciais que aplican o Concello, con policías entrando en diferentes aloxamentos, nosa cidade implica o desgoberno total e absoluto que está levando a cabo o PP na nosa cidade. Hai que retomarse a dimisión do delincuente fiscal Conde Roa, daqueles lodos veñen estes barros no que xa había dúas familias, no que é o PP local, unha era para Paula Prado, outra para Ángel Currás que está agora. Entón, xa sabemos que acabou sendo o vencedor desa liorta interna Ángel Currás, entón agora están, sí, pero sigue habendo esas dúas familias que siguen enfrentándose, hai discrepancias que hasta son visibles en certa toma de decisións, que notas esa desgobernabilidade que hai neste Concello, que un partido político que goberna un Concello con maioría absoluta non é capaz de presentar os orzamentos en tempo. O sea, algo tan sinxelo, entre comillas, como un orzamento para presentar un goberno que está en maioría absoluta, non os presenta en tempo.
as diferentes opinións que hai nese grupo de goberno que leva a cabo que a cidade non están a velar polos intereses da maioría social da cidade. Desde o Consello Comarcal estamos tendo xuntanzas co albergue de Xoán 23, con Cáritas, coa cociña económica. Coñecemos a realidade social desta cidade. As internas que teñen o Partido Popular, o medo que teñen hasta de tomar decisións importantes polo que poda ocorrer a nivel judicial, leva a que as medidas máis importantes que está a facer este goberno na cidade sexa un parque infantil na Praza de Galicia. É inadmisible, e por eso está incluso no judicial, que votaran que con cartos públicos se lle fora a pagar abogado a un presunto delincuente como o señor Adrián Varela, que ao final, pola polémica que está creando, que creou, tiveron que recuar, pero están imputados por esa decisión. Fai anos, esta cidade era coñecida por ser patrimonio da humanidade, o sea, pola cultura, pola historia, pola arte. Era coñecida pola USC, por unha universidade que daba prestixio. Nos últimos tempos somos coñecidos porque temos un exalcalde que xa está condenado por delito fiscal, que temos 10 de 13 do goberno do Partido Popular imputados en diferentes casos de corrupción, porque non só é a Pokémon. Temos un concelleiro que se chama Juan de la Fuente, que xa está apartado de facto das súas funcións. O cerne do que hoxe creo que aquí hai que decir xa está dito, as cuestións máis importantes, como coordinador de Esquerda Unida en Lugo, dar unha pequena visión local do que está a padecer a cidadanía de Lugo e a situación que está a pasar a nosa cidade, non? Unha cidade e unha cidadanía que están chegando a un nivel de bochorno xa difícil de soportar, unha situación de degeneración democrática tan absoluta que inclúe que o propio alcalde admita en directo nunha entrevista ter cometido o tráfico de influencia. A responsabilidade do máximo responsable da institución municipal ten que velar polos intereses xerais de toda a cidadanía, non das persoas coñecidas por el. Unha situación a da cidade de Lugo que inclúe 3 operacións dunhas dimensións incalculables, como son a Operación Pokémon, a Operación Campeón e a Operación Carioca, na que hai persoas imputadas dos 3 partidos que están representados nas institucións, pero ademais de estar os 3 partidos, están todas as administracións, o Concello, a Deputación, a Subdelegación do Goberno e tamén altas instancias do Estado como son determinados elementos, sempre, das forzas de seguridade do Estado, non? Por citar solamente o Concello, neste momento, non solamente o propio alcalde, senón o extenente de alcalde e a súa man dereita, o señor Liñares, e a súa xefe de gabinete están imputadas, non? Nos pedimos, evidentemente, como xa se dixo aquí, exiximos a dimisión destos responsables de todos os cargos implicados e, no seu defecto, instamos os máximos responsables destos partidos, o presidente do Partido Popular, o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, para que adopten medidas disciplinarias coas persoas que están imputadas. Pero tamén sabemos, como aquí xa se dixo, que o feito de cambiar de alcalde non vai a resolver os problemas de corrupción que ten a cidade de Lugo e que son moi profundos e, como aquí se dixo, son estruturais. Corresponde á sociedade civil participar dese proceso de regeneración democrática, porque asistimos a unha democracia corrupta e, polo tanto, non é unha democracia verdadeira, nin unha democracia real. Pensemos que unha cidade como Lugo ten 47 servicios públicos municipais privatizados, servicios públicos que inclúen os servicios sociais, servicios educativos, de atención á dependencia, todos eles privatizados e cos cuales se está a especular para encher os petos de unhos poucos. Polo tanto, pedimos que toda a cidadanía se implique nese proceso de regeneración democrática e por eso coincidimos na necesidade dese chamamento para a regeneración democrática que se contén no manifesto que hoxe aquí se presenta. A verdade é que a situación é abrallante, é tremenda. Só temos que mirar para cara ao mapa territorial galego e observar o que está a acontecer. Lugo, alcalde do PSOE. Ourense, exalcalde do PSOE. Santiago, alcalde do PP. Coruña, teniente de alcalde do Partido Popular. A realidade é que estamos indignados, hartos, escandalizados da corruptela deste bipartidismo. E o certo é que, desgrazadamente, tamén na cidade da Coruña
esta situación é un azote constante. Antigamente, cando estaba gobernando o PSOE, temos un caso que está desangrando as arcas municipais coruñesas. É o caso urbanístico de Sumeso, o chamado caso Relámpago. 35 millóns de euros que perderon as arcas coruñesas por os chanchullos urbanísticos do señor Paco Vázquez e do seu goberno do PSOE. O propio Concello recomprou terreos que xa eran seus a distintos promotores urbanísticos. O Concello negociou cambios de terreos tremendamente lesivos para as arcas municipais e como recalificou uns terreos que iban a ser para un campo de fútbol para logo convertirlos nunha urbanización en vivendas. E agora estamos todos os coruñeses e coruñesas tendo que pagar unha grande cantidade de millóns de euros en indemnizacións por, obviamente, esa práctica totalmente irregular. Agora, o Partido Popular gobernando na cidade. A contratación masiva mediante o procedimento negociado, é dicir, por contratos a dedo, é a práctica habitual da política de contratación do goberno do Partido Popular na cidade da Coruña. Tanto é así que a día de hoxe pechouse o ano 2013 e o importe adxudicado mediante procedimento negociado supón 2/3 de toda a contratación do goberno municipal. Un procedimento que a xurisprudencia indica claramente que ten que estar restringido para casos moi puntuais e que, dende logo, ten que ser claramente xustificado. Esta é a política do bipartidismo, esta é a política do Partido Popular, as contratacións a dedo. E para conseguir esas contratacións a dedo, o primeiro que hai que facer é privatizar os servicios. E aí está unha das claves da corruptela e da corrupción do bipartidismo, que están saqueando o público simplemente para outorgar beneficios a empresas privadas e, obviamente, xogar con eses beneficios entre esas empresas privadas, e xa o estamos vendo no caso Pokémon e na nosa cidade no chamado caso Pikachu. A realidade é que necesitamos un cambio, unha regeneración democrática fundamental. E gustaríame incidir, e xa remato aquí, que xa vexo que é unha rolda de prensa maratoniana, gustaríame incidir en un detalle que non se comentou, pero que é importantísimo. Algo fundamental para evitar todo tipo de corrupción é a transparencia. E para iso instamos a definir mecanismos e ferramentas de transparencia que eviten que os cargos públicos podan facer o que queiran nas administracións. Para iso é necesario que a cidadanía tome o poder e teña acceso directo á información. Por iso, semella fundamental que todas as administracións públicas deberían ter todos os expedientes de contratación e de subvencións de acceso público, salvando a Lei de Protección de Datos. Consideramos fundamental esa transparencia para evitar este tipo de corrupcións.